Antón Marlio da Silva, os traballos dele son incipientes nas súas teses de doutoramento e foron reformulados, especialmente no caso de Franciele, que alén de aterrar en Santiago, tivo que aterrar en outras cuestións. Entón, están abertos, e xa falo por eles, en fin, a indicacións, a suxestóns, a pistas, a camiños para poder axudarnos a pensar en voz alta e a traballar mellor eses temas, non? Saíu o tema do programa de apoio para a tradución da Fundación Biblioteca Nacional e a circulación de autores. Entón acabo de saber agora aquí nunha conversa que non era en paralelo e falando de outras cousas, sino falando do tema con Raquel, que ese traballo de Lilian Férez e Brisolara, que eu entendía que eran, en fin, unha dupla de orientadora e orientanda, agora a orientadora pasou a ser Raquel. Entón temos a sorte tamén de que ese traballo sobre análise, unhas varias análises que hai sobre os impactos e os resultados dese programa de apoio da Fundación Biblioteca Nacional, que existe desde a década de 90 e foi implementado en 2011, por tanto, non corrixo, mas matizo a información que tanto Marlio cuanto Franciele deron, é dicir, o programa existía desde a década de 90, implementado polo que naquela altura era director da Fundación Biblioteca Nacional, implementouse con moito máis orzamento. Entón eu xa coloco para Franciele especialmente, mas tamén para Marlio, o fato de que eses picos, especialmente na altura do Salón do Libro, teñen a ver tamén con que hai un menor orzamento do programa. Entón iso tamén condiciona o volume do número de traducións subsidiadas polo programa. Mas é errado tamén pensar niso, porque deron menos diñeiro, aínda que propiciaron e querían que houbese máis traducións, con o cual o número de alargamento de linguas é significativo, máis o diñeiro que cada unha delas recebeu. Entón, coloco esta información tamén para dicir que temos que falar máis con Raquel e con Lilian Férez, esa orientanda que agora tamén dialoga máis con o traballo que están facendo. Bueno, eu xa fixo. São explicações em função um pouco muito da promoção que recebe a obra, a incorporação da Clarice nos cursos, enfim, o fato de encontrar nichos de entrada, não, em que a obra pode circular. No caso do Machado, nós temos um texto, por exemplo, de uma autora que eu citei, que é uma que inaugura, uma autora, uma crítica que inaugura os estudos sobre a tradução do Machado, que diz que o Machado, por exemplo, não encontra, enfim, é um argumento dela, o Machado não encontra um espaço, não encontra um nicho. E ela, nesse momento, inclusive, cita a Clarice Lispector, né? A Clarice Lispector encontrou, né, nesse espaço das leituras feministas, enfim, a leitura feita por uma filósofa francesa, né, psicanalista também, não lembro o nome. Hélène Cixous. Sim. E o Machado não encontrou esses espaços, não? E outro fator importante seria, no caso da Clarice, não sei até que ponto isso também, não? Clarice encontrou, digamos, ou teve a sorte, não sei se é bem assim, né, de encontrar um promotor, uma espécie de um agente cultural, que é um tradutor, um estudioso da obra também, Benjamin Moser, não? Que abraçou a causa da Clarice e vem traduzindo obras no Brasil, todos os contos, enfim, vem traduzindo romances, fazendo eventos de divulgação da obra. O Machado tem um apoio institucional, enfim, ministérios, instituições procuram promover o Machado, mas o Machado fica restrito, muito, muito restrito a um ambiente universitário e acadêmico. A Clarice também, a literatura brasileira, de um modo geral, também. Mas, enfim, eu acho que tem essa questão da intermediação, o tipo de intermediação, por que passa cada uma das obras. Isso tem a ver com, enfim, com o resultado feito na posição, no reconhecimento. Acho que Acho que quería. Sí. Hola, a mí paréceme fascinante o tema da industria editorial porque ten que ver con moitas variables que entrecrúzanse, non? Por exemplo, é un comentario pola fascinación que as investigacións prodúcenme, que, por exemplo, se tes pensado traballar sobre os paratextos dos libros, non? Sí, porque os paratextos, os prólogos, as notas de. As notas ao pé de páxina, por exemplo, son anclaxes dun tipo de pensamento, dun tipo de imaxe sobre o escritor, un escritor profesional, por exemplo, e tamén sobre a circulación e canonización dos escritores, que non é o mesmo seguramente a nota que se fai sobre Machado de Asís que sobre Clarice Lispector, porque digamos que o texto que acompaña o libro tamén é un tipo de orientación, o sea, lectura, promoción e circulación do libro, non? Entón, bueno, é un comentario que por si pode ser útil para o traballo, non? Sim, no meu caso, é uma parte, eu pretendo, enfim, uma terceira parte do trabalho, aqui nesse caso, nesse terceiro nível, digamos, das publicações, que acontecem as publicações, nesse momento é interessante tratar dos intermediários e tratar dos intermediários envolve também esses enquadramentos da obra, feitos nos prólogos, nas introduções, nos posfácios, né? Sim, que é Então, isso também pra a Grampa é fundamental, né? Eles têm ali, toda uma linha de argumentação, como eu citei, pra falar dos próprios escritores, pra realmente concretizar ali essa imagem do escritor e como ele se coloca, enfim, como eles projetam a obra, a própria tentativa de algo global, enfim, que talvez caia por terra em relação aos textos, aos próprios autores escolhidos. Então, tudo isso vem no prólogo e nesses paratextos que me interessam, né, das feiras, enfim, tudo isso. Sí, obrigada. Só 40 segundos para dicer non apenas en termos textuais, mas tamén en termos de comunicación dentro dese mercado editorial, de librarías, etcétera, e agora que estamos no tempo en liña, isto é así como as primeiras traducións para chinés do mozambicano Mia Couto foran lanzados há meses, e a nota, como en chinés, como é sabido dos que me coñecen, é excepcional, non é? Máis felizmente tive unha mestranda chinesa, non é? E a nota de a presentación de Mia Couto é o candidato a Nobel da lingua portuguesa, que é unha cousa que en termos dos estudos de lingua portuguesa non encontrei, e moito menos en termos editoriais da presentación do autor, non encontrei nunca escrito, aínda que se posa entender que isto sexa así, porque se a mí me preguntase, escrevendo en portugués, fora do Brasil e fora de Portugal, quen dirías ou quen sería o teu nome para un Nobel, eu diría claramente o mozambicano Mia Couto, entre outras cousas porque, resistando as traduccións que existen destas literaturas para as linguas hacia onde chego, en termos de coñecimento editorial e de consultas de catálogos internacionais, de perto de 500 rexistros, 135 son asociados ao nome de Mia Couto, para 5 países. Só un comentario mínimo, pode ser? Sí. En varias das noticias de imprensa relativas á Granta e a eses monográficos aparece Granta se consolida como unha plataforma para el Nobel, especialmente para aqueles primeiros números que mostraba Franciele dos escritores en lingua inglesa dos norteamericanos. Isto é, a xerazón de xa están chegando algún ao Nobel. Entón, eses eslogans Novelizado.